Hola a todas e a todos. Chámame Antía García Fernández e dende 2010 son membro do Corpo Superior de Inspectores de Facenda do Estado. Na actualidade, traballo na Dependencia Regional de Inspección da Delegación Especial de Galicia da Axencia Tributaria. A Axencia Tributaria é unha entidade de direito público que se encarga de fomentar o cumplimento das súas obrigas fiscais por parte dos cidadáns, traballando en dúas líneas de actuacións. Por unha parte, a información e asistencia á xente para minimizar os custos asociados ao cumplimento das súas obrigas tributarias, por exemplo, a campaña de renta. Por outra parte, detectando e regularizando os posibles incumplimentos mediante a realización de actividades de control, o que comúnmente se coñece como tarefas de inspección. Polo tanto, as persoas que traballamos na Axencia Tributaria encargámonos de velar porque todo o mundo contribúa ao sostemento das cargas públicas conforme a súa capacidade económica. Trátase, por tanto, de un traballo altamente gratificante, posto que garantizamos non só a existencia, sino a calidade dos servicios públicos, sanidade, ensino, infraestructuras. Ademais de por todo o que vos acabo de decir, animaríavos a participar nos procesos selectivos convocados pola Axencia Tributaria por outros motivos. Por exemplo, porque obteríades un emprego estable e de calidade, porque teríades un salario moi competitivo, porque tamén teríades garantizada a conciliación entre a vida laboral e personal. Ademais, unha vez dentro da Axencia Tributaria, poderías desenrolar unha ampla carreira profesional, tendo garantizada a mobilidade xeográfica incluso a nivel internacional. Así que vos animo a que teñades en conta o emprego público entre as vosas posibles.